Vou facer unha cousa, vou poñer a Luís de costas. Sí. Vale, Luís agora mesmo está descostas con costa. Voulle dicir a Luís que se arrime, non lle vou dicir que toque, porque outro dixen que toca e metín a pata. Voulle dicir a Luís que se arrime un pouquiño máis para que toque a túas costas. E ti dime cando che chega. Chegou. Notas algo? Sí, noto. Que notas? Pois, Si queredes, podedes vos decir algo. hola, Luís, buenas tardes. Hola, Loli. Que tal? Eu ben. Eu E tamén. ti como estás? Nervioso? De maravilla. No, Non que estás nervioso? que va? Un pouquiño sí, Luís. Si che suaban as mans, non seas mentireiro. De esperar tanto tempo, non? Por eso, tanto tempo non pode ser. Bueno, El di que está tranquilo, o que está é só, igual que a ti. pois sí. Claro. Dicía que tendes cousas en común. Moitas. Moitas. Unha delas é que os dous sodes moi familiares. Pois sí, Sí. é verdad. El sí. Sí, temos El vai que- a cociñar para a temos que filla, falar para os moito. netos. Luís? Que? Verdad? Sí. E eu tamén Ah, eu facemos lo cociño mismo. para calquera. Sí. Sí. No, e sabes que nos gustaba do que decía antes, Loli, que a videochamada a fixestes coa túa filla diante. A túa filla apóiate que esteas aquí. Sí. Iso é importante. Foi culpable. Foi a que che liou, En a que che liou, dixo, en liou. chama ao programa. Sí, por eso, Sí, sí. foi a túa filla. Enlioume. Mira de unha cousa, mira, Entre a filla e a Nora foi que me liou las voulle dúas. dicir ao compañero cámara que foque para baixo, porque Luís di que está tranquilo, pero non para de mover as mans. Pode seguir movendo, Luís, pode seguir movendo. Está nervioso, un pouquiño. Pásale como a Sinchan, tremenlle as perniñas. Ter miñas pernas. Tendes en común tamén que os dous vos gusta a horta. Sí. Ti que tes plantado, Luís? Tomates, pimientos, de todo. E que tal che vai a horta? De maravilla. Sí? Sí, ahora ya empezan a dar. E que empezan? Os pimentos se che saíron? sí, Pois a mí algún estáme sí. secando todo, xa me contarás o segredo. Loli está me dicindo, eu xa os estou comendo, que a mí xa me saíron. Porque claro, un é de Silleda e Claro, outro é de eso- Nigrán, e en eso cada cambia moito. sitio vai de forma diferente a cousa. Aquí é máis frío que lá. Mira, a min estáme poñendo nerviosa, Luís, movendo así as mans, estilo volvoreta. está Non, quieta. escoita, pero vouche axudar. Vouche axudar, que aquí estamos para Mira, axudarllos. Ai, pero non quero que me deas a min a man. Gustaríache tocarlle a man a Loli? Claro. Loli, a ti daslle permiso a Luís para que che agarre das Sí, mans? calman, Porque ten que ser todo baixo o vosso permiso. A ver... Ui, Que pasa aí? maravilla. Maravilla, Como Diego. que maravilla? Claro. Ahora que sentides? Calorita. Calor, sinte Luís. E Loli que sente? Pois eu sinto llaman un pouquiño nerviosa. Ah, que sí, ah, que sí, ah, que sí. Mira, Pero eso é bo, podeslle non? dar a Sí, outra do outro que sinta lado. nervios. Vaiche dar a outra do outro lado. A ver. Ai, pillo. A ver, Bueno, ahora que? bueno. Ahora ¿Qué que? tal, Luis? ¿Qué Bien, tal? bien. Pues mira por dónde nos fuimos a conocer, por las manos. Sí, e polas paulas. Eu é que xa perdeme o nerviosismo desto. Voulle pedir... É que estou nerviosa, é que é o terceiro encontro. Mira, estou fala de nerviosa mí, máis que o fala de mí, primeiro. que Sí, ahora estou non máis ve. nerviosa que a ti, Luís. Porque me gusta que deixedes de estar sós, que estedes no programa, cun Claro. sorriso agora mesmo os Claro, como dous, ten que que vos ser, poidamos axudar, que é a nosa filosofía. Eu nervioso non estou, pero impaciente sí. Eu quero poñer música. Eu Jaime, quero verlle as poñemos caras música. aos dous xuntos. Ese público de Muxía. ¿Y a dónde vamos Que ahora, están Luis? bailando. Ahora miramos. Oye, Luis. Andar aquí. Mira cómo baila, Loli, mira cómo baila. Ay, sí. Chegou un momento en que Loli e Luis se besan as caras por primeira vez en persoa. Podedes soltarnos Podedes ir esta man, xirando, xirando por aquí para as cámaras. xirando, aí está. Loli, Luis, Luis, Loli. Encantada de conocerte, Oye. Luis. Encantada, encantada. ¡Qué bonito! Qué bonito, sí, señor. Sí, señor. Que tal, Luis? Como Bien, estás? yo bien. Agora que llevé la cara, agora que a coñeces personalmente. Ahora se ve. Ahora Estás máis que, nervioso ahora ainda? que. No, Estás igual? no, hombre. Mírame, ¿qué pasa aquí? Y me parece máis xoven. Parece máis novo que na videochamada. Sí, Claro. un pouco máis xoven. Por que A ti arreglaste videochamada. este para a videochamada? Porque ela estaba na leira, home, pillaste Claro, aí un pillei na pouco quitando a traballando, cerda. Ni colleu unha liga. Pero é mellor, non? Coñecer Claro, é coñecer mellor a a leira. parella traballando A que non leira, arranxa a Ao niña. menos Claro. sabes como se está andando na leira. Verdad? Claro, como é cada un. Claro. No, estamos mirando aquí os dous, como ides, ven. Arriman así a man, o un, o outro. Ela. Que casamenteira ela. Unha casamenteira. É que a min gústame, si vos estás de acordo ou non, pero gústame que polo menos peseades pois, este momento de emoción, que o merecedes polas vidas que tendes. Como? Está acordo sempre. Isto acórdase sempre. Apetece vos ir a merendar e falar máis na intimidade. Claro.
Bueno, se a Luís lle apetece, Sí, sí. pois falamos un pouquiño. A ti tamén? Sí. E logo ides vos coñecendo pouco a pouco con respeto como nos pedía Loli. Por favor, tódame sobremente ese. Por respeto. Que se pon nerviosa que xa non lle salen as palabras a Loli. Pero non serán bolboretas. Insisto, non. Non se sabe. Non se sabe, Se teño non que ir son a falar a bolboretas, aquelas son merenda. gases. Pues tamén pode ser. Ai, este Marcial, de verdade, non dou feito, vou con non el. falla un, Non, vamos a ver. Non basta. Por donde marchan? Por aí enfrente, non? Terán que ir por aí. Mira, marchades por aquí enfrente. Vale. Ir Bueno. camiño da merenda, pero que non sexa Efectivamente. só merenda. No. Aproveitade Charleta, vale, para falade. coñecervos mellor. Para falar e para coñecervos falarnos. mellor. E Eso. logo que sexa o que Deus queira. Porque de aquí pode salir unha Efectivamente, compañía, gracias. unha amizade, o que vos queirades. Queirades. Desde o Moitas respeto. Venga. Un forte aplauso para vos. Gracias. Grazas. Logo falamos, Vamos a parella, Qué emoción, Marcial. Mira qué bonito. Qué emoción. Ahí va. Mira cómo van. Van así. Sí, collidinhos, collidinhos. Aí, os dous para ali, Cuidado para a que- súa merenda. Qué maravilla, Enos como nos tamén. gusta.